Tiveron 17 anos e deixan unha Galiza con lista de espera para ir ao médico ou a médica de cabeceira. Tiveron 17 anos e cada vez é máis difícil poder acceder a unha vivenda. Tiveron 17 anos e estamos a cola en I+D+I e o noso talento a fuga. Tiveron 17 anos e deixannos os sectores productivos tocados e un monte que cada vez arde máis. Tiveron 17 anos e deixan a nosa lingua en situación de emerxencia. Este é o seu legado, unha Galiza estancada e máis débil. Fronte a este estancamento, cal é a súa gran aportación ao mercado laboral neste debate? É vir aquí a criminalizar os traballadores e as traballadoras. En Galiza hai 27 traballadoras de baixa por cada 1000. A media do Estado é case de 20. Galiza é a segunda comunidade con menos baixas laborais. Pero vostede trata os traballadores e os traballadoras como se foran vagos e maleantes. Señor Rueda, como pode ter tanta cara? E sabe por que duran máis? Por que duran máis as baixas laborais? Porque vostede ten colapsada a sanidade pública. E en lugar de reforzar a sanidade pública, ven aquí e retorce a realidade, primeiro, para criminalizar aos traballadores e traballadoras deste país, que son do mellor que temos en Galiza. E, en segundo lugar, para algo que é consustancial ao Partido Popular, que é afondar na privatización da sanidade a través das mutuas. Señor Rueda, é sinxelamente impresentable e débelle vostede unha desculpa aos traballadores e ás traballadoras deste país.